Novo éxito da Feira Celta de Porto do Son, tanto por organización como tamén por afluencia de público. A nova empresa encargada da xestión do evento, La Fraga de Vulcano, pasou con nota as demandas do Concello, promovendo durante toda a fin de semana un amplo e variado programa de actividades lúdicas e de animación de rúa, dirixidas a satisfacer os gustos de todo tipo de públicos. E todo a pesar do tempo, coa presenza da chuvia na mañá do sábado, que influiu na celebración de algúns dos espectáculos. Os distintos postos con produtos de artesanía e tamén gastronómicos estiveron prácticamente ateigados durante os 3 días da feira, especialmente máis caros serán. Este es el más tierno, 3 meses, 6 meses, 1 año y año y medio. Pero sen dúbida un dos momentos máis agardados por todos foron os espectáculos de gran formato na noite do sábado. Subumbra de Troula Animación e Quimera de Pablo Méndez. O primeiro deles itinerante polas distintas rúas do casco antigo da vila, onde os seres das sombras da noite se apoderaron da feira. O outro espectáculo desenvolveuse na zona da escola infantil, inspirado nunha visión máxica da natureza, onde os soños e a mitoloxía se mesturaban.